O Concello de Lousame pon en marcha por décimo cuarto ano consecutivo seus obradoiros da memoria, unha iniciativa gratuita dirixida a mellorar a calidade de vida dos veciños e veciñas maiores do municipio a través de actividades para manter e mellorar capacidades como a atención, a memoria ou o cálculo. Os obradoiros da memoria de Lousame están abertos a todos os veciños e veciñas maiores de 60 anos. As actividades que comezan o martes 4 de outubro levaránse a cabo todas as semanas entre outubro e suño nos distintos locais sociais das parroquias. A inscripción é de balde está aberta durante todo o curso, polo que calqueira alumno ou alumna que desese participar só ten que poñerse en contato cos servizos sociais de Lousame ou chamar ao teléfono 981 820 494 impartidos por persoal dos Servizos Sociais de Lousamo o Objetivo dos Obradoiros da Memoria e mellorar a calidade de vida dos maiores, exercitando a súa memoria para prevenir ou retardar a aparición do deterioro cognitivo, ao tempo que promoven a xuntanza de veciños e veciñas para lembrar o que xa saben e seguir aprendendo cousas novas. Sobradoiros da memoria impartiránse a partir do martes nos locais sociais das distintas parroquias salvo en Tallara, onde terán lugar na Escola do Sanguiñal.